Garrida, tramo Iglesia de Beade, La Garrida, lugar Porto, Beade. Y en este acto estaba el caballero, Carmela Silva, está también Javier Pardo, por aquí. Últimamente es que estoy... Y después está también el resto de los concejales, concejalas, diputados provinciales, y para que quede claro lo vamos a firmar. ¿Cómo mejoraste la letra? ¿Viste? Firma grande. Ahora se te lee. Ahora se me lee todo. Pues aquí pone Concello de Vigo. Garrey. Voy alcalde. Esto es el proyecto. ¿Cómo pesa? Mira, ver. Ella un poquito más así me No, gusta ella, así me pero- gustan las mujeres. Sí, pero la tapa es de ella. La tapa es de ella. Ah, mira que sí. Javier. Se nos nota a todas e a todos contentos e non é para menos, non? Esta vai a ser a obra máis importante que a Deputación de Pontevedra vai a realizar na provincia, si ben é certo é que estamos facendo un cambio radical en todas as infraestructuras provinciais. Esta hai que poñela moi en valor, é unha obra de 3,5 millóns de euros, que se dice moi rápido, pero son moitos centos de miles de euros, nun lugar que estaba abandonado, que estivo durante 50 anos. Certamente a veciñanza de Beade, de toda esta zona de Porto, leva moitos anos reclamando que se fixera esta obra, que se fixera que fora segura, que houbera mobilidade, que houbera rúas para que a xente, os peóns, poidan ocupar o espacio. Claro, silencio. Durante 50 anos a Deputación de Pontevedra nunca tivo na súa mente facer esta obra. Cando comenzamos a gobernar na Deputación de Pontevedra foi a primeira obra que pediu o alcalde de Vigo, que consideraba que era intolerable que esta carretera, esta estrutura, esta vía provincial estivera na situación na que estaba. Nos pusemos man á obra, foi moi complexo, porque houbo que falar con todos os veciños, que eu tamén lles quero agradecer que cederan os terreos para poder facer a obra. Dende logo, a presidenta da Asociación de Veciños de Beade, que foron imprescindibles para conquerir que se fixera esta obra, e agora, pois en 18 meses, non vai haber quen recoñeza este entorno. O alcalde de Vigo me ten pedido que elaboremos tamén agora un proxecto para o conxunto desta vía, que é unha vía que atravesa unha gran parte do Concello de Vigo, e o noso compromiso que imos facer neste mandato ese proxecto para que toda esta carretera provincial pois este nas condicións nas que ten que estar, que é a que merecen as veciñas e os veciños. Así que contentas e contentos. As cidades fanse atendendo todo o territorio da ciudad. Estamos facendo un Vigo novo, e en ese Vigo novo queremos que todos os lugares de Vigo se incorporen ao avance e ao progreso. E sen duda había unha estrada, que era esta estrada, a estrada do Porto, que demandaba dunha forma extraordinariamente importante a humanización, a reforma, a mellora. E eu levo de alcalde 13 anos. Pois nos primeiros 8 anos nos falábamos con a Diputación, falábamos co Grupo Popular de Vigo dicindo que ordenaran que fixeran esta humanización. E a resposta sempre foi a negativa absoluta. Parece que Beade, que a estrada do Porto en Beade, non tiña relevancia nin para o Partido Popular, nin para a Diputación, nin para os membros do Partido Popular de Vigo, por exemplo, o señor Oporro. Nunca deron e tomaron en serio a importancia que tiña esta estrada, o que significaba como un vehículo de crecimento, de desahogo, de comunicación, cos mesmos dereitos dos cidadáns que habitan nas beiras desta estrada, que os cidadáns que habitan en Rosalía de Castro ou en García Barbón, exactamente os mesmos dereitos.
E por iso, tan pronto cambiou a presidencia da Diputación, cando Carmela asumiu a presidencia da Diputación, por certo, debo decilo e agradecelo, cos votos de Vigo. Vigo foi vital e clave en ese cambio. Inmediatamente, de forma conxunta, asumimos a humanización e toda a reforma da Estrada de Porto. Unha obra certamente significativa en términos económicos, perto de 3,5 millóns de euros. O Concello cofinancia con a Diputación. Queremos facer tamén xestos a Diputación de que en isto vamos xuntos, é competencia da Diputación, pero o Concello coopera. Porque sabemos da importancia. E sabemos da importancia para todo Vigo, para todo Beade, para a comunicación con tantos lugares e para os vigueses e as viguesas que viven no ámbito desta estrada. Eu quero agradecer moitísimo a Carmela a súa disposición, a primeira teniente alcalde de Vigo, en este tema como en tantos outros, pero quero agradecer tamén a Asociación de Vecinos e a súa presidenta Fina, que se volcou tamén nos traballos diarios. Quero agradecer a Gonzalo o seu esforzo permanente, e falaremos e charlaremos con calma para recoñecerte o esforzo conxuntamente con a presidenta Confina e todo o que facedes, o resto da asociación veciñal e da veciñanza e o que fixechedes aquí, porque eu creo que esta é a forma de proceder. Eu sei que hubo desconfianzas, problemas, algúns que sempre son os mismos, dicen, mentira, non o van a facer, claro, estos eran os que non o facían eles, e como non o fixeron, creeron que nós éramos iguales, pero non somos iguales, non somos iguales. E de feito, contratada, acordada, e xa en principio. E esta é unha forma de procedimento, porque estivemos xuntos. Bueno, aquí falta David Regades, que a Diputación se olvidou de avisalo. Estaba avisado. Estaba avisado, entón non falta. Entón, porque cooperou dende o principio tamén, na anterior etapa. E eu lembrome moi ben cando fixemos a presentación, querida Fina, por primeira vez na Asociación de Vecinos, verdad? E nós sabíamos que iba a dar moito traballo, que íbamos a ter que dedicar moito tempo, moito esforzo, moito convencimento social, pero ao final, que maravilla. Está ese cartel aí e ese é o cartel do progreso. É o cartel do progreso compartido, e a vosa presencia aquí, e eu a quero agradecer moito, todos os que estades da zona, porque sabemos que tivemos a vosa cooperación e que a seguiremos tendo. Pero en moi corto espacio de tempo, isto vai a estar arranxado, maravilloso, e entón vendremos aquí e lle diremos a, poño por caso, o alcalde de Los Ángeles, en California, que veña aquí a aprender como se fan as cousas. E entón Los Ángeles dirá que ali a estrada de Porto en Beade é mellor que as grandes vías de acceso de Los Ángeles en California. E isto que queremos decir? Porque o estou dicindo de broma, pero é certo. E co que estamos facendo en Vigo non ten parangón en ningunha ciudad do mundo. En ningunha. E así seguiremos. Así que, Carmela, moitas gracias por o teu esforzo, por a túa cooperación. E volvo a decir o que sempre digo, ter a presidenta da Diputación que sexa a primeira teniente alcalde de Vigo nos evita unha preocupación, porque xa ela pensa en términos de Vigo. Xa non ten que estar o alcalde dicindo, bueno, xa non fai falta. Bueno, algún recordatorio que outro hai que facer. Agora no coche de volta falaremos de outras dúas cuestións. Porque isto, un ano tras outro, e hai que ir vendo os novos casos que temos que ir afrontando. É un día de ledicia, un día de alegría, estamos satisfeitos, e así que viva Beade, viva Vigo. Moitas gracias. Hala, a la Junta de Gobierno a aprobar dinerito para Vigo.